¿Qué pasa? ¿Qué paro allí? Ah, no, pues ahora. No sé dónde está. Ah, ahí está. Hola. Muy buenas, ¿qué tal? Bien. ¿Ya descansasteis un poco? No. Nunca. ¿A qué no? Siempre hay que estar ahí. No descansamos nada. Pues hay que descansar. Pero bien, entiendo. Ya te quedas con nosotros. No te dijeron nada. Nada, Qué mal. Todo es una aventura. nada de nada. Algo así todo se ve con más intensidad. Pues puede ser. A mí me dijeron, ¿para qué te pasa esto? Y yo, vale. Y ahora, a casi las 5, me dice, mira, hoy tienes la reunión. Yo digo, la reunión que te dije el otro día de que sí que ibas a participar en esto, y yo, ¿y no habéis ahora? Y me dice, sí. Pero yo creo que no están desespeñadas, siempre será así. Sí, pero bueno. Son muchas Y cosas. yo, es que me dices que me tengo que ir. Pues baste. Y yo, bueno, vale, me voy. Claro, pero por lo menos una toma de contacto. A ver, ¿cómo ¿Te parece poco el contacto que tuvimos año pasado? ¿Te ves por aquí? Sí, por supuesto que sí, fue poco. Bueno, tranquila que esta no lo he visto toda. Porque... O sea, ¿Pero qué va a ser? Ah, vamos para que esté aquí. Con las mamás. Lo mismo se entrar ahora. Claro, vamos para que Me esté pregunto con aquí. las mamás. Ya que no soy mamá ya de ningún niño del pueblo, ahora no puedo. Ahora ya. Pero bueno, pienso, todo pues bueno. No tienes que aguantar. Sí, voy a decir, no sé desde ninguno del cole, pero... La mamá de todos. Es una figura, claro. Sí, soy Es la mamá de todos que está ahí para preguntar. Para venir, bueno, ¿qué sacaste? ¿Qué no sacaste? ¿Qué sacaste? ¿Qué no sacaste? Y después cuando yo era está mal, pues necesitan una mamá. Y encima todos me quieren porque como no me impongo nada, Claro. ni castigo. Diego mira para otro lado. No, Diego sí que me quiere, pero Diego es que bueno. Digo, bueno, ¿qué tal? Sí, hombre, sí. Es su lindo. ¿Te cascaste el brazo? ¿Eh? ¿Te cascaste el brazo? No, Ah, estás ahí en plan raro, en plan... Está feliz. Pues no sé por qué. No sé. A ver qué aventura. No lo sabemos ni nosotros. Esto es algo que a Elvira el año pasado entró por el aro, aún no sabemos por qué. Porque tenemos esa manera tan estupenda de trabajar, de calzarnos así, tenemos muy claro lo que se va a hacer y luego las cosas salen. Pero eso es todo saber. Pero es que es la gracia. Con los personajes que son todos, ¿no? Yo ahora estoy pendiente también para Isabel, Favorero y Carlos. Carlos es que me diga. Ah, sí. Que Y las mamás con los trabajo. ¿Sabes qué pasa con todo esto? Yo creo que no pasa nada de eso. Son deseos cortos. ¿Sabes qué pasa con todo? Sí. Y lo que me chica aquí. ¿Se lo das todos? Hola, ¿qué tal? Ahí, acá, Ignacio. Hola. Sergio. ¿Qué un año. Sí, por lo menos los nombres de 17. ¿Qué tal? ¿Ven todo Dios? Ven todos, ¿falta alguien? Hola. Hay que esperar a que chorre esto. A mí es impresionante, nos está descolocando en el sitio de luz. Al final se te queda esa expresión. Hay un montón. Sí, no, vamos a hacer después eso. No quiero. A mí no quiere. ¿Qué vas a pensar? ¿Qué le dices? Ata que non vai chegando máis xente, non... Aquí non dicimos Yo creo que nada. tiene que ser algo malo, Sandra. Cuando nos dicen así, sobre todo, sube, dicen que estás castigada. Yo creo que sí. De feito, vou deixar curioso. Tú también estoy mandando. Es que sí, anda, que estamos bien. Una sombra y la otra. Parece mucho.
que tal? Como lo desde o primeiro ata oito? Sí. E o rollo das tablets non tedes agora unha asignatura que o meteron en tablet, son non sei que ordenadores directamente. Como vai o tema? Que funcionan como tal. Por qué? Vale, pero son ordenadores, non son tablets. A ver, diferencia básica entre un tablet e un ordenador. Vas ben, pero non. Eso non ten nada que ver. Se ti mercas un iPad Pro, en xeral xa o mercas con teclado agora mesmo. Ya, pero si tú coges el iPad solo te viene con el cuadrado, ¿no? No, pero tes tablets que te veñen tamén con teclado. Hai Boxster, saca modelos que veñen con teclado integrado. Que ti logo podes separar. A ver, cal é a diferencia entre un ordenador e un tablet? Pues en Software. No, porque agora mesmo os ordenadores están funcionando con apps tamén. Ya, pero depende, si tienes ahí una cosa que va, que buscar el vídeo, lo tienes ahí en medio que en el ordenador tienes la flechita esta. Que flechita? O rato, ¿ves? La flechita esta del ratón. O rato, no. Pero eso tampouco, porque ti tes ordenadores que podes utilizar con trackpad, e aí non estás dependendo tampouco exactamente do... Pero tal vez tienes que tocar. A ver, que se puede llevar más incluso y el ordenador está hecho para tenerlo en un lugar y no moverlo mucho tiempo, pero después las tablas... Vais ou menos, pero tampouco exactamente, porque ti tes ordenadores portátiles que cumplen moi ben a función por consumo de batería. Ya, pero te pesa un poco. Non. A mí solo. Eu teño aí un ordenador que pesa menos que algunhas tablets que hai por aí. A ver, Puedes transformar una tablet en una tablet y no puedes transformar un ordenador en un fabricador. a ver, que dicir? Se montamos unha historia de ficción me vale o que veis, pero que dicir, isto non é Minority Report, non por estilo, non, ides fatal. Tedes un coñecemento de hardware e de sistemas horroroso. Así, mal. La composición. Ah? Composición. Pero a que te refieres con composición? Hola. Hola. La estructura. Por aí vas un pouco mellor. La pantalla. No, la pantalla es igual a la roseta. Mais ou menos. Hay diferencia. Igual que en el Claro, a ver, que este tipo de rollos non nos van a explicar, pero deberíades non de saberlos, pero si de preocuparnos de lo aprender. Máis que nada tamén para saber no día de mañá que ides facer, pero son ferramentas. Un tablet, digamos que unha estructura pechada, ti unha vez que compras un tablet, eso ten unha serie de composición, o sea, que dicías agora, unha estructura, ten unha serie de componentes que non vas poder tocar, compras tal e como está, a punto. Un ordenador é moito máis versátil porque ten componentes que si nun momento determinado se rompe, casca algo tal, se poden intercambiar, e logo aparte ten máis velocidade de procesador, utiliza outro tipo de memorias, etc. Son distintos. Aparentemente da igual, pero cando te podes facer cousas en serio cun aparello non da igual. E supoño que se agora utilizades ordenadores máis en serio, empezaredes a ver a diferencia. Que facedes cos ordenadores? Hola. ¿Ya empezaste? No, estamos facendo o tema. El fin de está chegando sempre. Pero estou nos interrogando con cuestións informáticas. Por que necesitades un ordenador para facer matemáticas? De que Tenemos ahí una... tu cara me suena. Tenemos una web que el libro está facilitado. ¿Eh? El libro está facilitado. La teoría de todo está en el ordenador. Y también entramos en una página donde tenemos varias asignaturas con cosas que no necesitas. E que tal, mola? Mellor que con libros? ¿Eh? Tenemos un libro. Que lo? Tenemos un ordenador. Ah, déxame ver. Hola. Xa te viña da bolsa? Ah, mira que ben, son resistentes. Poden sobrevivir a vos e todo.
Ben sempre. No, estaba mirando de momento o teclado. Bien. Bueno, esto es curioso. ¿Quién falta? Isabel, faltan Isabel e Eva. Hola. Pues esta entrada que tengo aquí, ordenador. Esta. Que ves ahí pequeño. Vale. No, esto parece ser un cargador. Esto se llama USB-C. Ahora mismo prácticamente todos los aparatos que van a salir van a tener este cargador. Pois é para conectar cables como o resto que hai aquí, o que pasa que ti por aquí podes enviar pois un caudal que é como 40 veces superior ao que entraría por aquí, 20 veces superior ao que entraría por aquí. Entón, agora mesmo con este, o que ti antes necesitabas 6 buracos para conectar 6 aparellos, agora a través de un conectas mellor 6 aparellos. Vai ser o formato do futuro. Chicos, ¿sabéis si los que faltan del año pasado es que no están interesados o...? ¿Sabéis algo de vuestros compañeros? Faltan brasileños. No, pero brasileños no. Claudia, Laura, Carolina, Marta... Alicia, Marta y Claudia y Alicia no sabían que hoy había reunión. ¿Y por qué no lo sabían salir? Si se dio la circulación. Ese es otro tema. Porque habría que terminar 6:30 ya. Sí, me falta Carlos Ares. Y Eva está llegando. Me falta Carlos Ares que está llegando. Está todo, compañero. Por aquí. Falta Ben y Isabel con el vaso para aquí. Aquí creo que no me quedan las manos. Bueno, ¿qué? Contadvos algo máis? En tal caso, creativa. Tú, correíate. No. ¿Cuál se ríe? Me da igual. Después. Vale. Pues tú, Diego. ¿Qué? Bueno, Ignacio, cuéntate algo. ¿Me oyes hoy? Bien, Ignacio. En ese punto estaríamos casi correctos, pero mañana ya también será hoy y hoy dejaría de ser hoy, sería ayer. Entonces, Hoy es ¿cómo? todos los días. Vale, podríamos contabilizarlo así, pero al final llegamos a ese punto de que el presente siempre es pasado. Pero también es futuro. Claro. También es futuro. ¿Eh? El presente también es futuro. ¿Tú crees? ¿Está construido? Sí. A ver, ¿por qué? Porque tú si vas a cambiar, vas a ser. A ver, ¿el futuro existe? Sí. Hombre. Si tú me dices ahora todo lo que va a suceder, mañana va a suceder. No. Si es que no. ¿Qué? Hombre, si ahora mismo no sabéis adivinar el futuro del futuro. Hola, perdón. No me digas nada. Muy igual. ¿Qué tal? Ven. Lo siento por ya te quedan menos tiempo para las de casa y ese Un tipo de pequeño cosas. problema. Una persona premiada. Es la vida. Creo que debe ser a este que aguanten siempre, como nos pasó a todos. Bueno, vou facer aquí un cambio de cámara, todos para aquí. Muy bien, imos ir comenzando Sí. porque
Eu con estas cousas logo me volvo todo tratando de facer algo. Alguén sabe o que é unha sitcom? ¿Una qué? Es un tipo de cámara. Eso, yo sé. Tú sí que eres un tipo de cámara. María? Es como o sea, es una serie graciosa. Sí, pongo un exemplo Big Bang Theory. Vale, un exemplo canónico. Comparando Big Bang Theory con outras series, hai algo que te chame a atención? De la serie. De como está feita. Sí, que una serie tipo, por ejemplo, de Netflix, que va por capítulos y deja algo por continuar. No, agora refírome de como está contada. Vamos a ver, cantos escenarios hai en Big Bang Theory? Son todos recoñecibles, ¿verdad? Cantas personaxes hai en Big Bang Theory? Pero siempre. O sea, Sí, no, vas ben. son casi siempre los mismos. Sigo aquí facendo trapicheos, porque como eu tiño unha previsión de que vos iba a descolocar máis ou menos repartidos e viñestes todos por aquí. Vale, entón, ti dirías que unha sitcom é unha serie de humor na que é unha serie de escenarios recoñecibles e unha serie de personaxes que son máis ou menos fixos, non? Vale, se vos ocorre algunha outra serie do estilo de Big Bang Theory? Outra serie canónica? Friends. Ten razón. É moi antiga. Sí, antes de que É que non sei que facer comigo. Non, deixa así, máis ou menos. O que? Non, o que se vexa me da igual. Vale, Friends, sí, é unha serie antigua, somos todos moi maiores e tal. Hola. De feito, agora os millennials din que Friends é unha serie terrorífica porque é moi machista, moi tal, non? Bueno, son estas cousas da vida. Vale, pero sí, Friends é tamén unha sitcom. O modelo sitcom, que mellor podería falar disto de aquí o señor Carlos Ares, presidente da Academia Galega de Audiovisual, xa vos coñecedes de coincidir noutras ocasións, aparte que, bueno, como guionista, ten máis soltura precisamente traballando o modelo sitcom. No proxecto deste ano, precisamente, vai ser o que se encargue de, digamos que supervisar que o que estamos levando a cabo non se un horror e que teña algún tipo de sentido. Entón, sabedes algo de Isabel, por certo? Está esta camisa. Ten que chegar agora con 20 minutos. un tráfico de todos, non pode ser. Pero non chegaron os aí, Antón. Sí. Non estaba aquí fichado. Tiene que estar todo en pé. Ben, presentovos tamén a Ángela, que ven en representación de Grumico. E a vos a coñecedes, que é o director de Ocio, do Departamento de Ocio da Aspronaga, que é onde están, pois, os nosos queridos Manolo, Eva, Miguel e Mireia. Por parte de Grumico participará xente, pero ainda non sabemos quen. Igual que tampouco sabemos se ides participar todos os do ano pasado, ou non vos vai interesar, ou o que sexa. Quer dicir, ao final hai xente que non se enterou de que había convocatoria hoxe. Pois ides ter que transmitir despois de que vai a historia. Podo facer tamén o numerito do ano pasado de sentarme na mesa a ver se me dou unha fecha. Xa están aí? Está chega. Vale. Podo che pedir un favor, Ángela? Sí. Podes transmitirlles tamén en que consiste Grumico? Quer dicir... Non, pero pasa para que arriba, por favor. ¡Oh, hombre! Pouco vos vou dicir, nada. Grumico é o grupo de persoas con discapacidade. Aquí arriba, teño que poñer. Non sei, espera que É o grupo de persoas con discapacidade física da Coruña. Temos un equipo interdisciplinar, eu son traballadora social. Hai outra traballadora social, terapia ocupacional, fisioterapia e psicología. E atendemos a persoas con discapacidade, facemos talleres, actividades, ocio e tempo libre, un pouco de todo. Non, pero que dicir, era sobre todo para que entenderades que
nosotros ano pasado vos mosturamos un grupo de xente diversa, extraña. Este ano vai haber máis xente diversa e extraña. Claro, discapacidade física, bueno, vale, Miguel vai que as súas tal, pero falamos de outro tipo de discapacidade. Entón, a partir de todos estes elementos imos compoñer unha historia, vale? Esa historia vai ter un punto, digamos, ácido. Nos xa estamos, digamos, analizando por onde vai, xa hai unha idea. A cuestión é, sitcom nos o presentamos como un proxecto no que imos facer un capítulo piloto. Alguén sabe o que é un capítulo piloto? Levanta la mano, sí. No sé. Pero digo, invéntatelo. Una serie de un solo... A ver, Prado. Uno que se opone siempre, o uno que sirve así como de guía. Máis ou menos. Una serie de un solo capítulo. Chico, eso sería una película, un corto. No sé. Si sois pilotos que se van a salir de piloto y no... Quedaron aí. Quedó ahí. Sí, de feito hai un que estrenaron agora en Netflix, non lembro que serie e tal, que todo o mundo se preguntaba por que non o queimaron directamente. Teño que velo, porque dicen que é tan malo que a mí ese tipo de cosas me encantan. Un episodio piloto é, digamos, que planteamos a idea dunha serie con os escenarios, con os personaxes, cunha idea argumental, pero hai que facer un primeiro capítulo de mostra para que exista a posibilidade de seguir facendo máis episodios, porque obviamente facer un episodio costa. Xa, vos fixestes unha corta o ano pasado, costouvos, a outros nos costou un pouco máis, pero xa sabedes en que consiste facer algo. Entón, se existira a posibilidade de que nos denan pé para facer máis episodios, primeiro teríamos que testealo co primeiro. Eso sería o capítulo piloto. Bos días. Moi boas. Oye, os vinos sempre polo día, non? Pola mañá solo. O que? Ti vives polas mañás solo. Por que? Por días. Sí. Ay, pero sí, pero trago por la noite te dice. Podes estar, que? No, dicir que por mí se queredes quedar aquí arriba, non? Despois. É que sempre bo día, bos días nalgúna parte do mundo, non? Mais ou menos estaba explicando o que é unha sitcom. Que consiste máis... Por qué? Pois máis ou menos por aí va, pero se queres sacamos o que está grabado... Pero esa aí a Carlos tamén. Claro, pero a ver, saiu Ángela para explicar o que era Gromico e agora vou facer tamén subir a Carlos, pero pasa ti, para aquí? No. Si, non, muller, ven para aquí. Como se fóramos de equipo, por favor. Animada. Pero que lles explicaches? Estábamos falando do que era un episodio piloto. Pero por que do proxecto? Xusto nese punto era o que ia entrar. Casi todo o mundo sabe o que é unha sitcom. No, agora sí que o saben porque lo expliquei. Vale, que a inestimable axuda de Prado. Vale, pero o porqué do proxecto? Ben, non nos gusta repetir as experiencias anteriores, independentemente de que as experiencias nunca son iguales, pero sempre, todavía nos falta por contarnos que aprendimos nós coa experiencia do ano pasado, pero imos poucos. Como lle contábamos a Elvira un día, houve días que tuvimos auténtico pánico, ataques de pánico, non? Porque nos desbordaba todo. Pero o certo é que non queremos ir sempre facendo unha curta. Entonces, pensamos que sempre toca lanzar poñer unha pica en Flandes, que nos faltaba? As familias responden ben, a xente nova responde ben, todo o mundo, pero que é intocable a administración? Entón nos imaginamos como que convocaban un concurso destos montones de concursos públicos que hai para marca de cidade, para tal, todos tan vistosos. Entón nos imaginamos un que era, bueno, nos remitimos ao Concello, non por ser este Concello, non calquera, porque é o que temos aquí, o que nos toca, que convocaban un concurso, eso, pois, para facer unha imaxe da cidade. Con tan boa sorte que, según presentaron o proxecto, saiu realmente un concurso dese tipo para a marca turística da Coruña. Entón, falan dunha que era un concurso onde se tiña que presentar distinta xente, a ver cal ganaba, para a marca de cidade, dunha cidade humana, unha cidade creativa, unha cidade emprendedora, unha cidade cool. Entón, nos imaginamos como que esas bases dese concurso caían máis de alguén do que nos chamamos a Escola de Actores, que pode ser deles, algún de vos, de Aspronaga, de Grumico, que se acaba de unir.
E entonces nos plantexamos que é cool, a ver, que é iso tan moderno? E cando temos varios fillos e andamos a mil e non hai onde aparcar, e tal, eso somos ciudadanía cool. Ou a xente maior que non ten por onde moverse é ciudadanía cool. Ou se vou con unha silla de rodas, eso é cool. Entonces, o título é, o sea, o título da serie, isto vai ser como capítulo piloto, e é na vida pública. E o título deste capítulo, que nós pretendemos que logo se siga facendo e vaya a televisión, este é "E de lo mío que?". Entonces, vamos a facer, non todo o mundo vai a participar, o primeiro é o de desenvolvemento de guión, hai que traballar moito, porque o sentido do humor, e agora vai subir aquí quen sabe moito do humor, que é Carlos, é moi complicado, porque o que a mí me pode parecer humor, o outro non. Sobre eso, como el di, e vai a explicar mellor, hai moito escrito. Na miña reflexión personal, sentido, esa expresión, sentido do humor, a palabra sentido ten que ver cos sentimentos, con algo que simples, ten que ver con significado, e ten que ver con orientación hacia onde nos leva. Entón, esta primeira parte de desenvolvemento de guión é moi complicado. Logo na sitcom vai haber 5, 8, 10 personas fixos, sabedes que logo nas series van aparecendo así a parella, o fillo, a nai, o veciño e outros episódicos. Bueno, entón xa vai xunto sobre Carlos e continúa con Iago. Aquí sempre me gusta explicar o porqué deste proxecto. O sea, isto é máis televisivo, aquí vai haber un guión, a participación pode ser ao mellor axudante de son, ou non todo o mundo vai a actuar. Non está mal. Depende, se vai a xurdir, e depende que quen quera tamén, obviamente. Aquí nada, xa sabedes, nada é obligatorio. Cedo a palabra. Eva. Senta máis por aí, claro. Non te vengan, están afastados. Non te mestres, tú con calma, con tranquilidad, pero para aquí, hai sitio para aí, mira, no, dela. Mira, ponte lidiar. A ver, é que se me mete todo Dios para aí. Compañero. Vou ser breve porque xa falei estes días, non como falar de máis por actos institucionais. Nada, explicache moi ben o que é unha sitcom. Explicache perfectamente o que é unha sitcom. Realmente ben de chamábanse sitcoms porque eran como falche moi ben de Big Bang Theory e con público. Ahora fanse moitas comedias sin público, normal que sean sin público. Entonces, Friends era con público en directo. Ahora son sin público, son con moitos máis movimento, moitos máis tal, e eu creo que é mellor. Entón, imos facer algo así, creo, non? E nada, facer reír é algo moi serio. É unha das cosas máis serias do mundo. E o que imos facer é rir de nós, porque iso é, queremos que é algo libre. Rir dos demais é moi doado, e é algo moi pouco, denota moi pouca libertade, moi pouca... O serio, o bonito é rir dun mesmo. Os payasos, os bufóns, rin dun mesmo. De sociedades libres, dixen outro día nun discurso, respetaba moitísimo, respeta moitos bufóns, non? E a xente que ri dos demais. Eso, facer rir é algo moi bonito, é algo moi serio, e eu teño experiencia personal este fin de semana. Vin un discurso, estive nunha gala na presidia, na que nos metimos con todo o mundo, co poder, había políticos ali, con poder de todas as cores, con todo, e únicos que se molestaron son compañeros de profesión. Por certo, algúns con un grandísimo éxito, con un éxito inimaginable, xente que arrasan nas audiencias, me chamaron os molestados. Entonces, a veces presumimos de defender a liberdade de expresión hasta que te toca a ti, hasta que se meten contigo. Dicen, oye, tamén se meteron conmigo. Tamén se meteron conmigo, son un presidente. Non, pero é diferente. A xente non entende ben, non leva ben que se ría de un como creo que hai que rir coa xente, non rir da xente. É moi fácil rir con alguén que tropeza pisando un prato, non. Hai que rir por outra maneira, rir con unha persona, acompañala. Eu creo que iso é bonito, é libre, e para eso estamos aquí, para hacer cousas bonitas. Sí, é complicado. É complicado, si non, outra cousa máis, e creo que é segunda vez que eu digo a Iago Isabel, estou propuxerme contarme esta historia un día tomando unha caña, un café, eles creo, e dixe, e a segunda vez que eu digo, Dean Martin, un señor moito máis vello que Friends, Dean Martin era un actor de Estados Unidos que cando lle aprecia moito facer unha poñer unha peli, dicía, a que hora e con que roupa? Eu dixe mesmo, a que hora e con que roupa? E moitas grazas e encantado participar. Por que non te explicades un pouco o cuestionario que estamos facendo? Si, iba a entrar por aí. Carlos, porque para o diseño dos personaxes. Mirade, Carlos acaba agora mesmo de incidir nun punto e é o complicado que é facer humor, non? Que dicir,
Que clase de humor vos gusta? Faladme dunha serie de humor, de algo que vos faga gracia. Perdón que non me refiro ás familias, como estes son os que máis directamente van a tal, que alguna familia probablemente tamén participan. Ai, pois eu sí, creo que as familias leramos moitas anécdotas de humor, verdade? Cando andamos facendo números. Claro, non, fijo. Pero interesábame agora mesmo primeiro que dices números que con humor. Pois iso é o que tratamos, de aprender a tomarnos con humor, que normalmente, por iso decía que vos explicara o cuestionario que estamos facendo. Pero ese é o punto, porque, por exemplo, a ver, digamos que primeiro estamos facendo unha indagación de que é o humor, non? Ou de como podemos aplicar o humor ao que estamos traballando. A priori todos podemos ir con unha idea na cabeza de imos facer un chiste de X, pero o certo é que ti faz un chiste de X e podemos facer gracia, ou podemos facerle gracia a moita xente. Nos, de principio, quisemos tratar de saber que é do que nos podemos reír, non? Entón, diste, os números non fai gracia. Pero, por exemplo, a enquisa, a través de Grumico, chegou a... No momento enviamos a xente de Grumico, a xente das Pronaga, e algunha persona as próximas. Agora mesmo imos deixar... Pero explicar, non sei se había. Bueno, as Pronagas... Non, pero que vou explicar. Está certo, pero publicamos nas redes sociais. Certo, certo. Que non miréis hubo respostas porque... Onde está? Que non compartín, onde está? Na nosa Twitter? No, no Facebook. No Facebook. Vale, comparto. Pero estaría poñendo en Twitter. Sí, no, no posto de Facebook, pero claro, houve unha gala de entrega dos premios, entón, que dicir, aquí algúns estivemos tamén así e tal, non? Outros non sei. Por onde iba? Fixemos unha enquisa para que a xente valorara, punto número 1, que nos contaron unha experiencia na que se sentiron discriminados. Logo, a partir de aí, un pouco que nos detallaran que clase de sentimentos ou emocións viviron por esa discriminación. Hai unha serie de preguntas máis e moi sincera a enquisa. Ao final pedíamos que a ver se podía interpretar esa situación de discriminación. Me teño que meter. Vale, pero un momento. Esperen que non, sube, por favor. A ver, o sentido, primeiro, non era ni para dormir con... O planteamento era recordar unha situación en que os sentirades, sufrirades, virades ou incluso provocarades sin querer discriminación ou desigualdade, porque ás veces tamén discriminamos sin querer. Entonces, que conta como foi, como te sentiche, que emocións para localizar, triste, que sentimentos te provocou, como as recordas, pero logo a outra parte é que crees que pensou a outra persona, que sentimentos crees que tuvo, que emocións, e crees que, como ahora, o poderíamos volver a facer todos igual, un pouco mellor, con un pouco de sentido de humor, porque igual, se eu non me cabreo moito, tamén contesto de outra maneira, a outra persona tampouco se cabrea tanto, pero cuidado, tamén unha situación que sin querer provocáramos nós, ás veces discriminamos. Alguén que é máis lento, xogando, seguro que tamén nos pasa, verdad? Seguro, que nos molesta cando nos discrimina, pero tamén hai que ser conscientes. Entonces, se non somos capaces de ser conscientes do que sentimos e do que pode sentir a outra parte, é imposible que se podan definir un guión con sentido do humor. Vale, e xa me retiro. A Ignacio lle fixo crack a cabeza cando dixeche eso de que pensou outra persona. Si, non, de repente fixeche un gesto como de... Que pensaches? Non. Sería un gas. Como decíamos ayer, ben, eso é o primeiro que estamos indagando. Sobre que se pode facer humor? Hai unha que era para onde iba eu, que está vendo unha resposta que chama moita atención e que hai xente que di que nunca se sentiu discriminada. O cal complica un pouco a cousa, non? Pero bueno, ben, digamos que estamos facendo este estudio previo. O ano pasado, cando fixemos a curta, vos tiñades que facer a historia, pensar as personaxes, tal e cual, costou, verdad? Non, decidiu con ganas porque costou. Sí. Ben. Vale, esa parte nos a estamos facendo neste momento, vale? O sea, ainda non temos o guión pechado, de feito temos que concretar ben as fases da historia, as personaxes que van a participar. Non vai haber espazo nesta ocasión para que todos actúen diante da cámara, porque o ser un capítulo piloto de algo que nos gustaría que fose unha serie, logo entraría máis personaxes, pero de golpe no primeiro non poden estar.
sí pode haber participación noutros elementos da rodaxe, vale? Dicir, apartado técnico, tal e cual. Iso é algo que estamos agora dándolle forma. Eva me mira mal. Quería Vamos a facer televisión. Claro. Que? Vale. Entón... Pero non me fagas caras. Ahora nos ten que apretar as tropas o guionista que... Mas me dice que coñeceche usted. No, pero que me está poniendo caras de... Fua, sí, fua. É que xa o falou todo de camiño comigo. Entón xa o sabe todo. Non respiraba, falaba seguido, verdade? Entón directamente estou aburrido, porque se sabe toda a historia. Ben, total, que o que estamos plantexando, de momento non vos podemos dicir que é isto, porque lle estamos dando forma, pero vai ir sobre isto. Vos teredes que decidir se queredes participar ou non, que intencións teríades no caso de participar, xa vos digo que non todo o mundo podería actuar nesta ocasión. Por certo, contigo quero falar despois. En que entrada podedes escribir casos que vos pasaran. Sí, pero sí que nos interesaría moito pasarvos a enquisa para que cubriera esa enquisa. A esto sí de no. Pero como usted non ponen en Twitter... O tema da enquisa? Sí. Vos animaríades a facela? A enquisa? O cuestionario? Vale. E as familias, por suposto, tamén. Bueno, logo temos aquí un elemento que queremos que se sea vertebrador, incluso para aportarnos información. Claro, é que Elvira non che dixo nada. Pero bueno, falamos despois fora de cámara. A historia veu un pouco, por aí, como vos son? Que vos parece? Como vos son a historia, a idea? Non tedes ni a pajolera idea. Que? Eu creo que xa se estaba imaginando algo. Pero a cara que... E de lo mío que era? Imaginadevos que isto fora para adiante e consideramos facer, que non sei, unha sitcom pode ter de 10 a 22 episodios. Entón, imaginadevos que a partir de aí... Non sei, 81, a última que fixe. Pero digo por ano. No, perdón, 184, veia que es especial. Vale. É que nos anuncios todo parece tan idílico, parece que todos usan os cánones, todos... claro, como promocionar? Que é cool? E logo resulta que todo moi bonito, pero eu non vou en silla de rodas, non podo entrar en tal sitio, non mil casuísticas. Claro. Pero, vamos a ver, institucións, administración, a ver, economía, O que pasa é que Isabel se está centrando no que vai ser a base do primeiro capítulo, do piloto, porque realmente, que dicir, se nos ocorreu esa posibilidade de meternos ca administración por un pliego, que será, surdiu, pois, este chivatazo que nos deron, porque, a ver, está grabado, pero non da igual, se sacou en decembro, si foi en decembro, creo, o pliego do concurso para facer a marca turística de Coruña. Entón, cando Isabel di o de gente cool, non está facendo chiste. É que literalmente o povo. É que o povo, literalmente, no pliego de buscamos unha marca turística para Coruña, ven varios parágrafos que veñen en plan queremos hablar a la gente moderna, a la gente cool para que vengan a Coruña e tal. Entón, que dicen, ti realmente lees eso e se te saltan as lágrimas, non? Porque diste... Que se escaparon esa cidade. Bueno, se escaparon esa cidade. Pero é algo así como decir, vale, que... Perdón un segundo, es posible que ellos piensen que Hay un sector que se no saben lo que No, es ¿qué? un pliego. ¿Sabes eso que un pliego? Y a lo mejor a la hora del concurso creen que este es un concurso de la tele, es posible, no lo sé. Pero... Yo a lo mejor con su edad no sabría lo que es un concurso. Pero ¿por qué no preguntan? Pero preguntad, o sea... No sé, bueno, pero básicamente es ahora de la mano, o sea... Viene a ser lo mismo, si hay un concurso para una redacción hay unas bases. Sí, un pliego... Para... ¿A qué te refieres con concurso? Pues mira, es un elemento
circuito de juego en el que participas esperando que suceda algo positivo, ¿no? O sea, tú te gastas 2 millones jugando a la primitiva y esperas no arruinar. No, un concurso, vamos a ver, un pliego son as bases para un concurso no que ti dis abro este concurso para elegir a mellor marca turística da cidade. A marca turística é un logotipo de uso que identifica a cidade neste caso. Entón, o concurso lógicamente é que 40 personas, claro, 40 personas presentan diferentes debuxos ou logos e o que máis valorados hai o que gaña o concurso. E o pliego é onde veñen todas as condicións. Entón, che din que queremos este debuxo identificando a cidade da Coruña, pero ten que transmitir esta idea e queremos que lle guste a este tipo de xente, non? Porque, dicir, eso funciona así, o sea, cando ti estás facendo algo en términos de diseño, supón que vas a por un tipo de público específico, ¿no? O sea, eso se aprende moi ben nos supermercados. Sí, o diseño aplicado ao tema da comida é o mellor do mundo mundial. O sea, lógicamente, se vos ides ao súper iredes correndo, pois, a parte dos espaguetis estes que se fan instantáneos, tal e cual, que teñen un tipo de envases moi específicos. Vos vedes os envases e xa vos entran polos ollos. Logo comedes esos espaguetis, en realidad son asquerosos. Estaría moito mellor que vos fixeras outros espaguetis. Pero a mí me gustaría moito que se Carlos explica un pouco algo no que peleábamos moito cando un día de cine. Os acordades o día que veo o concelleiro de Cultura, Sandre, que vos falaba da Biblia dos personaxes, que ainda que iso non sabe, que hai que escribir todo, que gustos... Bueno, pues temos aquí un experto. Sí. Colle plano. Cantas horas teño para... No, permite, que xa falei moito, repito. A Biblia nunha serie é o documento que dide que vai a serie, sabes? A última que fixen era isto, fixemos 180 e tantos episodios. E cada un tiña 3 historias. Fixemos no fondo 500 e pico historias. E entón, tes un documento que dide que vai a serie, que di cales son os personaxes, que di como se relacionan os personaxes entre eles para saber, para escribir sobre eles, se son irmãos, se levan ben, se levan mal, se están enamorados un do outro, todas esas cousas, ou salen ese documento. E algo moi importante, os decorados, porque os decorados é algo moi importante nunha sitcom ou nunha serie. E sabes por que son importantes? Por o diñeiro, por o que costa. Os decorados costan diñeiro, e facer os interiores naturais, que vimos facer, que mola moito máis, é máis complicado, porque hai teitos e esas cosas, pero é o que calquera, Big Bang Theory non, pero normal nunha comedia que se fa hoxe día que todos sean con interiores naturais, ou calquera serie de pisos normales fan con interiores naturais, non que se construan decorados, porque queda moito mellor, ou necesitas ou series de época ou cousas moi específicas que sí. Entonces, a Biblia é ese documento que é máis ou menos extenso, que explica, incluso hai dibuxos dos personaxes, cando tes o actor ou actriz, tes unha foto, sale como vai vestido, sale e contas del desde o primeiro que ves dunha persona que é a cara, como é. Non vale dicir, fulanito está atractivo, eso non vale describir un personaxe así, hai moita xente que vai así, non se debe facer, porque que descripción esa, escribes como é no seu interior, primeiro, como é cara aos demais e como é no seu interior, non? Se é unha persona alegre, se é unha persona triste, como é con caras demais. E é un documento que explica todo, absolutamente todo a serie. Incluso tramas, argumentos, sabes? Entre este personaxe e este, pasa Big Bang Theory, os que fixeron a Biblia, aquí ali traban de outra maneira. Pero bueno, os que fixeron a Biblia saben o que vai pasar, ou supónse que saben o que vai pasar desde o principio entre o prota e o prota. Desde o principio ao final. E eso é como así. E é moi importante e moi bonito facer, e un documento moi bonito. Sí, no, Iago vai subir. Claro que vai subir. Sí, por favor. E nesas estamos. No. E nesas estamos de saber, claro, de que... Pero eso che digo do que falo. Que personaxes hai que... Claro, que personaxes, o normal... Me interesa... No, son unha cousa. O normal é para non sei como os falar de xornalismo, para facer unha boa nova, hai que responder unhas preguntas que en inglés who, what, en castelán, en galego é quen, como, cando, todo iso hai que responder con unha pregunta. A esas preguntas tens que responder a Biblia. Que, como, cando, que, como se fora unha boa nova de un xornal, unha televisión. Sí, en resumo, básicamente, o que estamos plantexando, como mencionaba antes, é que estamos, digamos que tendo a ilusión de que isto non fora só un episodio, sino que houbera máis. Entón, de aí que ten que existir un traballo previo de darlle forma
a idea e logo a propia biblia de personaxes, porque se se fan máis episodios, eses personaxes se teñen que existir, non podemos ponernos despois a inventalos, etc. Si, non, ya non quería que subira. É que me interesa moito, bueno, aparte, preguntade o que non vos quede claro, que probablemente son moitas cousas, excepto Sergio, que hoxe non pregunta nada. Ninguén sabe nada. Ninguén sabe nada. Un dos mellores guionistas de Hollywood, William Goldman, outro señor maior, sabe das películas dele, pois seguramente se algún leu ou algunha leu A Princesa Prometida, un libro dele, un libro precioso, unha peli moi bonita, pois é dele, un mestre, un gran guionista, é dele escrita por ele. E un grandísimo fenómeno, e ten dos libros preciosos que saberedes dentro dos anos, cando se sabes guionistas ou que dedicaros ao visual, que se chama Aventuras dun guionista en Hollywood, e un día lle preguntaron, e o primeiro que di é que ninguén sabe nada, ninguén sabe por que unha cousa funciona e non funciona. Pois ter o mellor director, os mellores guionistas, os mellores actores e actrices, o mellor director de foto, e non funcionara, e outras veces isto, porque funciona. Hai unha película moi famosa, aínda máis bella que Friends, que é Casablanca, que en 1942, en plena Guerra Mundial, en plena Segunda Guerra Mundial, unha película aparentemente de propaganda, que non eran conscientes de que estaban facendo unha gran película, e seguramente se a calquera persona lle preguntas de máis de 20 anos, lle preguntas un pouco menos, que diga 10 películas, todos van a decir Casablanca, unha das mellores películas de historia do cine e das máis coñecidas. E non tiña conciencia de que estaban facendo iso. Pensaban que estaban facendo unha peli de propaganda contra Hitler, que está ben. Sí, me gustaches dúas ideas agora pola cabeza, se me acaban de... Non vistes La Princesa Prometida? La Princesa Prometida, a película. Pois un libro moi chulo. María, sí, ti vichela. Gustouche? Leo o libro, é moi bonito. É moi bonito. Pero, se te das conta, en La Princesa Prometida, que é o que fan, argumentalmente? Lembraste de que ia? Sí, bueno, que es bastante parecido a... A ver, no sé cómo explicarlo. A una historia de las típicas princesas Disney, pero que le pasa a una chica en la vida real, sin que ella se dé cuenta. Non, esa é outra. La Princesa Prometida... É outra, que estás falando? Sí. Por que peli estás falando? Que agora estás falando dunha de... Como se chama esta actriz? Que estás falando de Princesa por Sorpresa, ou... Non lembro como se titulou aquí en España. Pero bueno, son de Princesa Prometida, porque realmente pasa iso. Pero había xigante... Claro, que non le deixades terminar. Sí. Porque esa a que diste transcurre no mundo real ou é de fantasía? Sí, en el mundo real. Vale, non é a mesma película. Eu xa identifiquei de que película estaba falando, por eso cortaba. Non. Está aí xigantes, aí... Sí, La Princesa Prometida é unha película na que un avó lle lee ao seu neto un conto porque está enfermo. Entón... Sí, ya sé por eso. Vale. Sí. Como me llamo Íñigo Montoya, tú mataste a mi padre, prepárate a morir. O sea, é a frase máis mítica de La Princesa Prometida. Hai camisetas. Sí. Entón, é unha película na que collen todos os tópicos dos contos, de fadas, de historias, e lle dan unha volta de humor, ¿no? Entón, en realidade, pois ten moito que ver co que nos estamos plantexando, ¿no? O sea, que dicir, queremos... Sigo? Pero sigo... Sí. Ah, vale. No, díxome que seguira. Bueno, a ver, díxame que fales, fala. ¿Qué es? ¿La peli esta de el chico que es medio ninja? No, que es como un rubio. Sí, que se ponga un antifaz. Sí. Sí, que é o único, digamos, chico guapo bizco da historia do cinema, creo, vamos, o Carrión. Sí, é esa, que aparece André el Gigante, o sea, que dicir, aí aparece un personaxe que... Bueno, aí, nada. Que André el Gigante era gigante de verdade, o sea, que dicir, non un señor que lo ves na película se un efecto especial. Con eso falámoslo con uns cafés, ou unhas Coca-Colas, como comprado outro día. Sí, as que subiches en Instagram. O sea, es la que aparece el chico que siempre dice cómo desees. Sí, esa. Entón, se te das conta, eso, colle o xeito de contar unha historia, un conto, no? De princesas e tal, pero lle dá unha volta, o trata con humor. En realidade se mete cos tópicos dos contos, no? A princesas sempre son tontas, os malos sempre son tal, e aquí non, aquí son xente máis ou menos normal, non? Lle vai dando unha volta. E con sitcom, vamos, co proxecto de sitcoms que se chama En la vida pública, este primeiro capítulo, e de lo mío que queremos facer un pouco eso. O sea,
coller os que non teñen normalmente protagonismo neste tipo de series, dar, non? Entón, por parte de Brumico, vimos ter unhas personas estupendas, por parte das Pronagas, xa non teño que dicir nada, non? O sea, por favor, un aplauso para Eva! Que me está odiando neste momento. Pola vosa parte, pois xa vos digo, todos non podemos actuar, pero non vos preocupedes porque curro vai a ver. Por exemplo, aí, Elvira, nas reunións que tuvimos, ten unha idea estupenda. Pero contar que Elvira... Sí, pero hai que subir o estrado, hai que subir o estrado. Claro, por suposto. Pero que o plano está aquí, os micros non se reconocen suficientemente. Pois que contar ca participación... Aquí. É que senón aí sales achatadas por culpa do... Non, é polo objetivo. Claro. Aí, estás ben. Contar ca participación de Yolanda. En la que fago o papel que queira, máis que nada porque como por teléfono pois escoitan moitas cousas, tamén sempre pode aí dar máis ideas, non? Entonces darlle máis vida a un dos posibles personaxes que haxa por aí. Sí, e incluso aportar ideas, porque a nós tamén nos interesa, por eso vos dicía o tema dos cuestionarios, que queremos que nos interesa que faga esos cuestionarios, porque tamén queremos saber en que situacións vos sentistes discriminados e discriminadas, que seguro que en algunha vos pasaría, non? Entendedes a que me refiro con discriminados? Sí. Vale, e nunca vos sentistes discriminados? Sí. Non, é que María me mira así con cara de raro, vos tampouco. Sí, pero tengo que pensar. No, pero non digo que fagades agora, para que fagades no ordenador. Como se discriminou outra persoa. Claro, tamén. Ou incluso, que eso nos parece moi interesante, se por facer unha coña fixechedes nunha ocasión que alguén se sentirá discriminado. Eso nos interesa moito. É anónima, non vos preocupades. Quer dicir que se fixestes unha, perdón pola palabra, unha cabronada extensa, non imos dicir que foi porque non podemos saber, vale? A menos que poñades o final, soy tal, Sí, xa está. E ata aí podo ler. Isabel, queda algo? Non sei, Iago non quere apuntar nada. Que era mellor que a idea é seguir o proceso que se iniciou con... Pero pa aquí. De todos xeitos, gustaríame... Sí, outra vez. É unha pena que non puñera a Rosalía, que ten un sentido de humor increíble. Que pola tarde a Rosalía ten complicado. Ten a nena... Rosalía é parte da xunta directiva do Grupo. Sí, é vicepresidente do Grupo. É unha... Ademais, a maiores, o primeiro que destaca, sinto que vos parezca pero unha muller moi guapa, rubia, que ten unha cara que xa todo o que te vai a contar xa te prende en si misma, que vai, que anda con letras ou en ocasións con silla de rodas, e ten, eu a escoitei na radio, nun debate, ela mesma facendo un sentido de humor sobre si misma, contando, ten unha persona que aporta, conto como é, porque non a estamos vendo xa. No, o que me interesaba era, así tamén un pouco por ir rematando. Iba a encantar nisto. Sí. No. Moi accesible. Chegar ata aquí en cadeira de rodas ia ser complicado. Quer dicir, como representantes de entidades, que tamén podría subir Eva, pero paso, porque logo me manda. Pero, quero dicir, esto es en plan programa Ana Rosa, ¿no? Como si falsa entrevista, ¿no? Dice, ¿cómo valoráis el hecho de que se dé la posibilidad de tratar con humor situaciones de discriminación en un entorno que vosotros conocéis habitualmente por estar trabajando de esta manera? Pero vai ir serio, a ver, que... Que che conte Sergio, se vai en serio cando fago, verdad? ¿Qué? No me vas a decir ahora que no te acuerdas. Sí. Vale. No, eso, que como representantes de entidades, pero non que me digades a min, senón que lo expliquedes a eles. Quizades no voso momento de fama, de éxito diante das cámaras. Eso, o sea... Nos encantados. Sí, xa estás acostumados, se fora a primeira vez que se fago.
Como valorades a necesidade de tratar con humor e de tratar de, digamos, de vehicular este tipo de narracións para chegar a xente? Esa dixen a miña frase rara, non me mire de fila. Non é interesante, sempre que se fala de discriminación de persoas con capacidades diferentes ou con discapacidade, sempre é todo como moi dramático, todo hai que darle unha importancia, verdad? E ao final todos temos o mesmo sentido do humor. Todos temos máis ou menos a mesma vida. Que pasa que, bueno, en diferentes circunstancias hai persoas que a sociedade as vemos de forma diferente. Entonces, esta é unha oportunidade, bueno, pues de veros realmente como persoas con seu sentido de humor, con a súa vida, con seus problemas e como, con humor, porque ao final todos operamos os problemas do día a día con humor, pues como van afrontando todo iso, ¿no? Porque, lógicamente, vos imaginadevos en unhas persoas que vivides excluídas socialmente e todo lo tomades a mal, pois a vosa vida sería pouco menos que moi complicada, non? Xa non polas dificultades do día a día, sino unha por riba, porque a valoración que faz é terrible. Pero entonces que ese tipo de gente tamén se pode delegar a outros que nos llamamos normales. Ese é outro tema moi interesante, pero en xeral non. Se podía debater moito sobre iso, creo que é unha idea moi chula. Pero por norma, non, por norma nos educan desde pequenos para ver que todos temos que pasar polo ano. E todos temos que ter esa visión de normalidade, de, bueno, pois eu cumplo estas normas, fago así, sirvo para isto, aporto isto, recibo isto, e normalmente cando estás nun colectivo excluído, o que queres é formar parte desa normalidade. Despois sí que empezas a matizar cousas, así que poden ser moitos temas interesantes como ese, pero normalmente o sentimento de pertenza é moi importante na sociedade actual, e cando o único que pertences a un colectivo excluído é difícil, ti queres formar parte da sociedade como todo o mundo e aportar porque tes cousas que aportar, non porque es que temos derecho, todos temos dereito a todo, pero non todos facemos de todo. E me gusta dicir, cando se fala de dereitos, moitas veces que tiene derecho a tal, pero queres ser cero. Preguntaxe si queres ser cero, porque todos temos un millón de dereitos que non exercemos. Pero todos, é rara, bueno, sempre hubo os ermitaños e tal, ¿no? Pero todo o mundo quere formar parte da sociedade e quere aportar. Entón, normalmente, a maioría das persoas, non sei se estarás de acordo comigo, Mónica, queremos formar parte da sociedade, teñamos as características persoais que teñamos e queremos poder contribuir dun xeito ou outro. E entonces, bueno, pois eu creo que con isto nos vai axudar a darlle unha visión máis natural. Hai veces, o que hai na reacción da outra parte é medo, por descreimento. Medo, simplemente. Entón, si incitas ao sentido do humor, axudas a eliminar e todos nos comportamos normal. Bueno, aquí normales non somos nadie tampouco. Iso é moi interesante. Nos, no tempo que vamos traballando, sobre todo desde que empezamos a traballar, a abrirnos e a participar, estamos dándonos conta que a maior barreira está aquí. É a máis grande. Normalmente, cando collemos a naturalidade de convivir cada día con outras persoas, nos damos conta enseguida de que non hai diferencias. Non sei, vos o ano pasado, supoño que cando empezastedes a traballar con Eva, con Miguel, con Mireia, con Amaro, pois vos sentiríades raros, non saberíades como actuar, teríades medo a meter a pata, ao mellor, e a ofendelos, porque é algo que soe pasar, non? E despois, probablemente, a medida que avanzábades, todo como máis normal, non sei se vos pasou algo así. Non cho van dicir. Foi xa desde o primeiro momento, e isto é o máis normal do mundo, non? Sí? Sois privilexiados. Moi ben, non a boa. Pero non é o habitual. Normalmente nos acercamos as persoas son diferentes con recelo, con medo. Moitas veces simplemente a meter a pata e facer dano, Eu me sigo preguntando, se eu que mido o que mido, me presento ao casting para ese anuncio do Concello da Coruña, non van a decir que non son cool, porque non son alta, porque non son civis, son demasiado maior. Que pasa? Que é cool? Que é unha cidade? A ver, que pasa con os estereotipos? É do que nos pregunta. Yo pienso que estos tienen la suerte que tienen menos prejuicios que nosotros. ¿Tú crees? Sí. Yo creo que sí.
creo que sí. Yo creo que sí. Mucho menos que nosotros, los adultos. Yo creo que los chavales, vamos, lo tienen más que superado muchas de las cosas que nosotros igual a su edad. Yo pienso creo que sí, ¿no? Claro, no sé. Lo que pasa es que los procesos también... Los procesos hay un vídeo súper chulo, perdón, que se ve muy bien. Es un vídeo que dura un par de minutos. Vamos, que nos dan mil vueltas en ese aspecto. Claro, pero vamos aprendiendo. Eso es algo que se aprende. Claro. O sea, te digo, buscad, está el título en inglés, pero se puede ver, ainda que no tengas ni mapa de inglés, porque es todo visual, ¿no? Es With the Eyes of a Child, con los ojos de un niño. Entonces se pone enfrente a unha pantalla a un pai e ao seu fillo, unha nai e a súa filla, todos os señores aí, con un biombo que os separa, non saben o que fai un e outro. Entón, na pantalla sai xente facendo carantoñas, entonces o emulan e se están partendo a risa. E ao final aparece unha nena en cadeira de rodas, con discapacidade, e fai un sexto. Ningún pai o imita. Se quedan todos así, e todos os nenos imitan con naturalidade. Iso, que quer dicir? Isto é algo que se aprende, e co tempo vas aprendendo. E iso, a maioría dos presuizos non haces con eles, os presuizos se aprenden. O problema é que os mecanismos polos cales se aprenden é absolutamente imposible detectalos, porque pode ser un intento de corrección de conducta por parte de alguén que ten unha mala idea, non? Que di, non, iso non lo podes hacer, entón eso vai quedando, non? É como un sedimento do río, e ao final vais sumando. E a todos nos pasa, hai cousas que temos que desaprender. De todos os xeitos, eu sumaría, o cando ano pasado tivéramos a masterclass, cando vos presentáramos o proxecto de un día de cine, non sei se vos lembrades que vos preguntara por se nunca tiverades o típico comentario de adultos deste rollo de es que sois niños, ahora non lo entendedes, ¿no? Es que ese problema tuyo non tiene importancia, ya verás cuando creces, que vos pasou, ¿no? Todos pasastes por aí. Pues eso é unha discriminación. Toma. E aparte é unha discriminación bastante dura, porque non ides volver a pasar por ela. Non ides a volver a pasar por ela, pero cando vos teñades unha idade, ides practicar a mesma discriminación. Tal cual. Estamos en planificación. Contamos que el guión esté para abril, sí. Con lo cual el guión, pues todas las... Espera, Isabel, aquí, planos. Claro, diles, es decir, no es un proyecto, no tiene el mismo ritmo ni la misma planificación. Todo esto que estamos trabajando ahora, contamos que dure hasta abril, que será cuando entonces pueda haber ese casting y los ensayos, y luego el rodaje en mayo, que ya es algo mucho más breve. Ahora ya sabéis lo que es un rodaje también, ¿no? Pero solo que aquí hay un director, hay un guionista, hay un tal. Aquí no, aquí llevas el papel aprendido, tiene que ir, va a ser más breve el periodo de ejecución. Pero también para que estaremos todos en contacto, para que vayáis haciendo cronograma con vuestra gran cantidad de actividades. Porque ahora en abril van a ser menos didácticos, se irán a la de inversión. Pues ir calculando, bueno, adaptaremos si es una semana de exámenes o no, tal. Pero bueno, es que esto va también para semanas. No sabemos aún cuáles van a ser los personajes. Y aquí sí que va a haber que hacer, como hacía María cuando estaba y se ponía a hablar ya el primer día, porque te apuntaste a este proyecto y que te mantenías quieta, la mirada tal, que ya se le notaba esa cierta experiencia. Ahora ya los demás tenéis. Ya sabéis cuántos veis luego que no hay que decir la frase haciendo así, las cosas que habéis ido aprendiendo, ¿no? Xa teñes. Seredes que de máis ou menos contar os que faltan cando os besades? Sí? Seguros? Mirades o correo electrónico, eu teño os nosos correos electrónicos que nos pasaron o ano pasado. Os de Gmail, sí? Non te lembras de calera. Pois recupera o contraseña. Porque a verdad que se nos temos que poner en contacto con vosotros para enviarvos algo,
relativo Bueno, ao pero sector. eso xa se sentía ya. Sí, non, xa sei. Pero bueno, se tedes algo que comentar. Ai, chis, pero que tamén me parece un exercicio interesante agora que van cos seus portátiles, por temas de profesionais e tal, pois tamén que se responsabilicen do que usa o correo electrónico. Entón, eu vos enviar un correo da asociación o ano pasado, tedelo por ali, se queredes preguntar algo, podedes escribir, etc. No momento no que nos teñamos un cronograma, aparte, obviamente, de enviarlo a Elvira, se queredes que vos lo enviemos, non temos ningún tipo de problema. E nada, pues a ver se conseguides trasladarlle algo de todo este Cristo aos compañeiros e compañeiras mañá, vale? Ímonos a facer unha foto antes de seguir quitando, pasade por aquí abaixo. No, Isabel, pa aquí, no, aquí desde aquí. Sandra tamén pode participar, que pode ser actora. Carlos, actriz, Sandra. Non se lles ve, nos vemos aquí, non se lles ve. No te preocupes. Pero es que a ti ahí no se te va a ver. Ay, no sé. Así que puedo hacer. Te voy a dar. Ángela está ahí. Subo. No, subo de ahí. Que no quiero tapar ni la cabeza. Diego, eso, tú quédate así. Mirade para la cámara. Sonreíde. Voy a sacar otra. Vale, decide whisky. Ya está. Nenes de 14 anos e de whisky sempre vale. Sempre da ben. ¿Qué pan nos tira? Bueno, adiós a todos, Despeínate un poco. Muy bien. Claro,
Después de aturar
Algunos cambiamos esos diferentes, la contraseña. Que non teñen constancia do correo electrónico. Apunta la contraseña, de repente le llamo, no, vale. Es que yo no sé cuál es. No, pero si queréis hacer una